Este mural do Perla Mural Fest de Fene aspira a converterse no mellor do mundo de 2024. Sería a segunda ocasión en que unha das pinturas deste festival consegue este recoñecemento internacional. O ano anterior, lembrarán, o título foi pro violonchelista do madrileño Esfir. A obra de Cristóbal Persona embelece unha das fachadas laterais dun edificio no que, sen o mural, ninguén repararía. O artista chileno deixou en Fene unha pegada da súa cultura, representada por este músico que toca o charango nalgún lugar do altiplano. O charanguista andino compite con 50 obras máis polo título de mellor mural do mundo de 2024. É a única candidatura galega. Que é de todos, de Galicia, de Fene, do Perla Mural Fest. Por iso desde aquí pedimos o voto a todas as galegas e os galegos para que voten, porque estaríamos a nivel mundial, tanto Galicia, tanto Fene como Perla Mural Fest, non? Seríamos un referente mundial en arte urbano, non? É o primeiro mural de Cristóbal Persona en Europa. Pintouno en 9 días durante o último Perla Mural Fest, que xa na súa primeira edición conseguiu unha enorme resonancia grazas á violonchelista do madrileño Esfir, o gañador de 2023 para a prestixiosa Street Art Series, a maior comunidade de arte urbana do planeta. Empezamos a recibir moitas visitas de excursións aos colexios. Eu creo que é unha oferta cultural moi importante, sobre todo para acabar un pouco co feísmo. A finais de xaneiro saberemos se o charanguista andino consegue os apoios suficientes para alzarse coa vitoria. As votacións están abertas na web de Street Art Series.